Boa tarde, benvidos a outro luns do Ateneo neste primer día de outono real que temos en Santiago. O noso planeta está a experimentar o maior aumento de CO2 atmosférico desde que comenzaron os rexistros. A Organización Meteorolóxica Mundial acaba de confirmar que a concentración de CO2 marcaron este ano pasado un aumento sin precedentes, o maior desde que comenzaron as medicións directas en 1957. A taxa de dióxido de carbono está a niveis récord e teríamos que remontarnos miles de anos para tomar unha acumulación similar no aire. A sociedade actual continúa fortemente dependente do petróleo, unha realidade que entra en conflicto cos compromisos globais da loita contra o cambio climático e crea unha necesidade urxente de avanzar cara ao futuro. Neste contexto internacional, vamos a ver como poden os acordos climáticos e obxectivos de neutralidade de carbono, analizando o papel que poden desempeñar os combustibles renovables nesta transición. Deixamos aparte os coches eléctricos que non sexan Tesla, por favor. Presentar principais combustibles alternativos, biocombustibles, hidróxeno verde, biogás, entre outros, destacando as súas ventaxas e limitacións desde unha perspectiva técnica, ambiental e económica. E tamén o impacto que iso pode tener para os sectores estratégicos de Galicia, como o forestal, agroalimentario e naval. E para falarnos deso, temos aquí a Jacobo Porteiro, de Vigo e do Celta, por suposto, sufrindo onte en Balaído, supoño, non? Catedrático da área de máquinas e motores térmicos na Escola de Enxeñería Industrial de Vigo e tamén investigador principal do Grupo de Tecnoloxías Enerxéticas dentro do Centro Cintex. A súa trayectoria investigadora céntrase na enxeñería térmica, con especial atención á combustión e eficiencia enerxética, a modelización CFC, dinámica de fluidos computacional e as enerxías renovables. Ten liderado e participado en numerosos proxectos I+D, incluindo iniciativas sobre combustibles renovables, reducción de emisións, economía circular na industria e no transporte. No eido científico dirixiu 11 tesis de doutoramento cunha amplia produción científica con 130 publicaciones. Dende 2014 representa a España no Comité de Combustión da Axencia Internacional de Enerxía, comité que presidiu nos anos 2017 e 2018. E no ámbito da xestión universitaria foi subdirector da Escola de Enxeñería Industrial, director do Departamento de Enxeñería Mecánica, director da área de sustentabilidade e asunto rector para a sustentabilidade. Pois aquí, despois de moitos problemas, apagón incluído, conseguimos ter aquí a Jacobo e para mí é unha especial satisfacción darche a benvida ao Ateneo. Moitas gracias, Antón. Moitas gracias ao Ateneo por a invitación. Moitas gracias aos asistentes por dedicarme o seu tempo de vir aquí. Con permiso vou levantarme porque prefiro facer a conferencia, a charla dende o atril, estar de pé, non estou acostumado a facelo sentado. Se me escoita? Sí. Como decía, moitísimas gracias a todos por a invitación ao Ateneo. Vou tentar facer unha presentación rápida, en torno, me decían, os 40-45 minutos, para que logo teñamos tempo tamén para facer un turno de intercambio de opinións, de preguntas, respostas. Eu, dende logo, non teño resposta a todas as cuestións que se abren coa presentación de hoxe. Sobre todo, o que quero é dar contexto, que todos sexamos conscientes do que temos no presente, de onde vimos e o que nos espera no futuro, sobre todo se non facemos certas cousas. Cando presentaba Antón, a quen lle agradezo especialmente a invitación de hoxe, cando presentaba Antón o meu currículo, facía mención a que eu son representante de España no Comité de Combustión da Agencia Internacional de Enerxía, da IEA, non? Aí tedes o logo abaixo á dereita. Eu son o representante de España na axencia, no Comité de Combustión, e como tal
facemos un seguimento das tecnoloxías, das tendencias, e dende a axencia se fai recomendacións aos gobernos para que os gobernos da OCDE teñan políticas enerxéticas orientadas todos en común, non? E gustaríame empezar por aí, pola IEA, porque coido que a propia creación da IEA nos pode dar un bo contexto, non? Moitos de aquí lembraredes a crise do petróleo de 1973. É curioso como a historia se repite. A crise do petróleo de 1973 ocurre cando os países occidentais, principalmente Estados Unidos e algúns países europeos, dan apoio a Israel por un ataque de Siria e Egipto a Israel. En esa guerra, a guerra do Yom Kippur, o apoio do Occidente, digamos que molesta os países productores de petróleo, e por primeira vez van a facer algo que logo se repetirá na historia, que é utilizar a enerxía como un arma. E o que fai a OPEP, as organizacións que controlan a produción de petróleo, que son os países que están iluminados arriba a dereita, esos son os países da OPEP, arriba a esquerda tedes os países da IEA, e se vos dades conta hai unha especie de un é o negativo do outro, non? É dicir, temos os que producen petróleo, principalmente, e os que sufren co petróleo, que son os países OCDE, quenes constituyen a IEA. O que sucede no ano 73 é que, liderados por Irán, os países produtores de petróleo deciden aplicar un embargo e reducir a produción de petróleo directamente para castigar ao Occidente e amosar a fortaleza de que desteñen o petróleo. O que sucede é histórico, aí tedes un gráfico, e os podes ver como no ano 73 se multiplica por 4, de forma totalmente artificial, o precio do barril. E Occidente, os países que consumen ese petróleo, entra en unha profunda crise económica, porque estábamos acostumados a unha enerxía barata, a un combustible barato, non tiñamos unhas políticas enerxéticas ben estructuradas e, de forma caprichosa e artificial, quenes teñen o control da produción deciden embargar a venta de petróleo a certos países e reducir a produción. E o mercado fai ese pico que vemos aí. Por primeira vez, isto de termos do New York Times, se utiliza o petróleo como un arma. É dicir, ter a enerxía é un arma que se pode utilizar. Hoxe mesmo Zelensky falaba da guerra enerxética de Rusia cara a Ucrania por estar atacando a certas infraestructuras enerxéticas. Hoxe seguimos tendo unha guerra enerxética, que por primeira vez se estrea en 1973. A resposta dos países da OCDE é constituir precisamente a Axencia Internacional de Enerxía, a IEA, co motivo principal de tratar de exercer algún tipo de control sobre o mercado do petróleo. Os países da OCDE acordan ter unha reserva común, cada país ten que ter 90 días de combustible acumulado en reservas estratégicas, e todos os países OCDE teñen que ter alo menos 90 días, e a IEA, con sede en París, o que fai é inxectar no mercado parte desas reservas cando, de forma artificial, se intenta alterar o mercado. Ou de forma artificial ou por algún accidente. Na historia, dende a creación da IEA, se fixeron 5 inxeccións estratégicas de reservas. Coa invasión de Irak, no ano 91, a ver se sou capaz de lembrar todas, co Katrina, porque se perderon infraestructuras estratégicas de produción de petróleo e caiu na produción no Golfo de México moitísima produción de petróleo e se inxectou combustible no mercado para que non subise os precios. Co COVID, xa van 3, e 2 veces na invasión recentemente no 2022. É dicir, cada vez é máis frecuente ter que intervir no mercado para evitar subidas artificiais do precio. Tamén habería que mencionar que, se vos fixades, estos son precios actualizados a 2015, agora estamos acostumados a ter precios moi superiores aos que incluso se alcanzaron na crise do 73. É dicir, o petróleo subiu de precio, aínda que fluctúa moitísimo, estábamos acostumados a precios actuais de $20 o barril, estamos moi por riba. Pero no ano 73, dende logo, esa subida creou unha crise mundial que nos costou moitísimos anos superar.
A aprendizaxe que se sacou dese uso bélico, vamos a decir así, da produción de petróleo, foi que os países OCDE, esos que tiñades aquí arriba á esquerda, pois non poden depender tanto dos produtores de petróleo. Pero, aínda hoxe, dependemos moitísimo. Aquí tedes un gráfico que mostra as transaccións enerxéticas entre países. E vedes como dende o Oriente, dende os países do Golfo, se fai a principal transporte de petróleo. Seguimos dependendo moitísimo dos mismos países. E aquí, á dereita, tedes un gráfico que é unha captura de onte do tránsito de grandes petroleiros en Europa. Todas esas marcas que vedes son grandes petroleiros. É dicir, Europa é un gran consumidor de combustibles fósiles. Ahora darei cifras. É dicir, temos unha dependencia grandísima todavía do petróleo, dos seus produtores e tamén de outras fontes de enerxía fósil. A efectos de tránsito, aquí tedes iluminado un pouco cales son as trayectorias e podedes ver, isto é o tránsito diario de barcos, e podedes ver como se marcan claramente as trayectorias. Fixadevos a tremenda actividade da zona de China, as rutas. Tamén é curioso ver como Somalia ten unha zona totalmente baleira, porque ninguén se atreve a navegar por cerca de Somalia, pola piratería. Logo o tránsito polos canais, e todo este tránsito son buques portando enerxía dende os países productores aos países consumidores. E por dar cifras, por iso decía máis alá do petróleo, ou a conferencia, por tratar de provocar un pouco, esta é a nosa dependencia actual de combustibles fósiles. Estas son cifras tomadas na Axencia Internacional de Enerxía, que se tarda un pouco en pechar os balances e demais, no ano 2021, se pode apreciar unha pequena tendencia descendente nas dependencias, pero se vedes, aí están Estados Unidos, Japón, Alemania, España, coa excepción de Francia, que trasladou gran parte da súa enerxía eléctrica ás nucleares, e por aí se ve ese descenso da liña de Francia, gracias a que o seu sistema eléctrico pasou a depender de enerxía nuclear. Se vedes, coa excepción de Francia, o resto dos países temos dependencias superiores ou en torno ao 80% hoxe en día dos combustibles fósiles. Aí está incluído tanto o petróleo como o carbón como o gas natural. Por dar un pouco de contexto, esta subida de Japón é precisamente tras Fukushima. Japón abandonou precisamente a enerxía nuclear e pasou a depender íntegramente de combustibles fósiles. Agora Japón volve a revisar se realmente volve a empezar a empregar combustibles nucleares, porque ten que descarbonizarse por compromisos que agora falarei, e existen poucas alternativas para certos países que carecen de outras fontes de enerxía renovable. Pero esta dependencia ten tamén moito que ver con o noso desenrolo económico. É dicir, aí vedes a nivel mundial como foi a evolución do consumo. Aí están destacados nese rectángulo o gas natural, o petróleo e o carbón. E se pode ver que, a excepción do carbón, que realmente arranca co século XX, como hai unha gran expansión no gas natural e no petróleo, digamos que tras a Segunda Guerra Mundial. As economías ten que recuperarse tras o esforzo bélico da Segunda Guerra Mundial, hai un gran investimento e realmente Estados Unidos, Europa, Japón, fan un enorme esforzo de reconstrucción e as súas economías van collendo velocidade. En ese momento dispoñen dunha enerxía moi barata, moi abundante, que é a fósil. E ata que chegamos ao 1973, coa crise do petróleo, temos aí 20-25 anos dunha enerxía realmente moi barata, moi cómoda, moi fácil de empregar, que é a fósil, e sobre eso se construen as nosas economías e se desenrolan. Por que menciono isto? Porque, claro, aí vedes, abaixo á dereita, o mellor é un pouco pequeniño para aprecialo, pero é un pouco a expectativa de poboación das diferentes áreas. Europa, Estados Unidos e Japón fixeron, digamos, modernizaron as súas economías facendo uso dunha enerxía moi barata, a fósil. Pero que agora é o momento de que China, India, Sudamérica, África tamén desenrolen sus economías. E eses países demandan poder utilizar o mismo modelo enerxético que empregamos nós na expansión tras a Segunda Guerra Mundial. E o problema
non é de escasez de combustible fósil, é un problema medioambiental, o que chegarei despois. É dicir, nós fixemos un desenrolo, un desenvolvemento das nosas economías con enerxía moi barata, moi cómoda, o fósil, e iso nos permitiu liderar económicamente o planeta, e outras economías que viñan por detrás agora se encontran que non queremos permitirlles usar o noso modelo económico, o noso modelo enerxético, perdón, porque o planeta, dende logo, non o soporta, pero eles demandan poder utilizar aquilo que para nós foi tan convinte. Logo incidirei moito máis. O resultado é que esta é a pegada de carbono individual. O que temos aí é, no eixo vertical, as toneladas per cápita dos diferentes habitantes dos diferentes planetas, dos diferentes países, perdade. E no eixo horizontal, o seu tamaño, de forma que o tamaño, que a área que representa cada país, é o seu impacto nas emisións de CO2. Sí? É dicir, en vertical per cápita, en horizontal a poboación, e, por tanto, o tamaño é a emisión do país. Fixadevos como China é non moi baixo, xa é enormemente ancho, ten moitísima poboación. Sí? Pero é que a media de todo o planeta, que realmente é unha media que é un valor medio, pero casi ninguén ten o valor medio, como podes ver, é dicir, hai moitos países por riba, moitos por debaixo, pero no valor medio casi ninguén, non? É unha media que non é moi moda. Entón, por aquí máis ou menos está España. España está en torno a 4 toneladas e media, 4,7 toneladas e media por habitante, que ven a representar un pouco tamén a media europea, sen entrar en moitos máis matices, non? Pero claro, temos moi poquinha poboación. China xa está por riba. E ten moitísima poboación. Claro, fixade os Estados Unidos. Per cápita. A emisión per cápita de CO2 dun americano está en torno aos 14 toneladas de CO2 por habitante ano, é dicir, por a per cápita, como xa dixen, que non supera o triple que da media europea, non? Todos sabemos as costumes, a industria que ten, como teñen a poboación moi espallada, como fan, pois, utilizan vehículos de moitísimo peso, non tan eficientes, ten unhas costumbres de consumo totalmente diferentes ás nosas, non? Aquí, os países máis altos ten que ver coa propia emisión asociada á produción de petróleo. A produción de petróleo emite moito CO2, a produción do propio recurso, entón, algúns países que vedes aquí moi altos, Arabia Saudí, son porque precisamente son grandes produtores de petróleo, entón teñen moitas emisións de CO2 asociadas á propia actividade do petróleo, non? Non é tanto polos seus hábitos dos seus habitantes, é máis pola industria que teñen, a industria extractiva que teñen. Pero logo ves aquí Alemania, máis por encima, non? E claro, o que falaba eu antes era de que ocorre con Brasil, Indonesia, India, fixadevos a poboación, que queren vivir como se vive cando emites 4 ou 5 toneladas de CO2, non? Entón, todos queren... A ver, todos quereríamos vivir como un americano. É dicir, se nos abstraemos de custes, se nos abstraemos de responsabilidades enerxéticas, o que vive ben é o americano, o que vive totalmente desentendido do medio ambiente e realmente con enerxía moi barata, porque os Estados Unidos ten enerxía moi barata. Pero o que sucede é que iso non se pode soportar. Quenes producen petróleo? Aí vedes un gráfico que representa quenes son os principales productores actuais de petróleo. E por dar cifras, máis ou menos unha cifra moi redonda é que máis ou menos temos que producir 100 millóns de barril ao día para manter o mundo funcionando como o coñecemos. 100 millóns de barril de petróleo ao día. Cada barril son 42 galóns, é dicir, é unha conversión un pouco difícil e tampouco son cifras que se podan entender. Entón, facendo un pouco matemáticas aí, 100 millóns de barril ao día, transformando, chegamos a que consumimos a nivel mundial 184 metros cúbicos por segundo. E por dar un pouquiño de contexto, eso é máis que o Guadalquivir no seu paso por Sevilla. Eso é, en forma continua, o volume de petróleo que estamos sacando de forma permanente do planeta. O equivalente ao Guadalquivir. Como isto horizontal, mellor se ve mellor nunha catarata. Así, esta catarata ten un caudal de 153 metros cúbicos por segundo. Pois máis que iso, en sentido inverso, é o que sacamos de petróleo
de forma permanente do planeta para manter o sistema funcionando, a vida que coñecemos funcionando. E que o curioso é que cando eu era moi novo e se falaba do petróleo e do carbón, se me decía xa entonces que quedaban 50 anos. ¿Sí? Eu teño 49 anos e siguen quedando 50 anos. É dicir, sempre quedan 50 anos de petróleo. Non? A realidade é que non exactamente 50, pero está entre 40 e 50 a estimación do petróleo, de 50 ao 60 do gas natural e de carbón xa se estima que nos quedan 130 a 140 anos de carbón ao ritmo actual de consumo. É que se descubren novos xacementos, se obteñen novas formas de extracción. É dicir, o argumento histórico de que temos que abandonar o petróleo porque se vai esgotar xa non é o argumento que nos motiva a abandonar o petróleo. Xa non pode ser ese. Petróleo vai haber. O problema non é a escasez de petróleo. O problema é o que estamos facendo co planeta por o uso dos combustibles fósiles, a emisión de CO2. Porque o argumento do esgotamento xa non se soporta, porque siguen quedando 50 anos, como fai 50 anos. É dicir, sempre se encontran novos xacementos. Aquí tedes, por exemplo, as reservas que se estimaban en 1980 e as reservas actuais. Cada vez hai máis. É dicir, o argumento de que temos que abandonar o petróleo porque non vai quedar, non. Ese non é suficiente, que non é real. É dicir, petróleo hai, e encontraremos novo. Por lo tanto, non podemos esperar a que o motor sexa o esgotamento. Claro, que os sucede cando utilizamos toda esta cantidad de enerxía fósil, que emitimos o carbón que está fosilizado e retido nese recurso fosilizado, nese carbón, petróleo ou gas natural, o oxidamos e o liberamos á atmosfera como un gas que a atmosfera almacena. É un sistema moi complexo, non se almacena todo, hai certos ciclos de CO2, pero realmente moito se almacena. Esa animación que vedes aí é unha animación da NASA que representa a temperatura media do planeta desde 1850, desde que se ten rexistro. Creo que é evidente que as liñas van de dentro a fora, é dicir, sempre hai un quecemento global, sempre as temperaturas van en aumento. Eu diría que agora xa a comunidade científica non se atreve a discutir o calentamento global, o quecemento global, e que está asociado coas emisións de CO2. Realmente, incluso, se pode demostrar que estamos con niveis superiores aos últimos 800.000 anos. É algo que me gusta explicar como se obtén, porque é bonito. É dicir, aí vedes a traza histórica do CO2 desde os últimos 800.000 anos, como fai os diferentes picos, ten que ver con glaciacións, ten que ver coa historia, pero fixadevos a subida dende a Revolución Industrial e pouco despois da Revolución Industrial, na industrialización, vamos a dizer así, no século XX. Claro, podes preguntar, pero quen pode ter rexistros de fai 800.000 anos? Pois o xeo, que está en moitísima profundidade e que ten retidas burbulliñas de aire de cando se formou o xeo, datando os gases e os organismos retidos nese xeo, e indo en moitísima profundidade, é o que se ilustra aí no fondo, sacándose os cilindros de xeo, datando os organismos e datando tamén os gases que están nese xeo, se pode saber a concentración de CO2 nese momento e a antigüedade dese estrato. E así é como se obtivo toda esta traza de CO2, que como vedes é baixa, en torno aos 200, oscila entre 200 e 260 partes por millón, estamos xa nos 400 e pico partes por millón. Por tanto, é unha evidencia científica moi sólida. E cal é o mecanismo, non aspiro a que leades todo ese texto, nem moito menos, cal é o mecanismo que está a provocar entonces o quecemento global? Por dar un pouquiño así unha pincelada, pois que o Sol, que é quen mantén quente o planeta, introduce unha radiación principalmente nunha banda de frecuencias na que o CO2 non é participativo e penetra a través da atmósfera, quece o planeta, pero cando o planeta trata de devolver parte desa radiación, se encontra con unha atmósfera que nesa frecuencia desa radiación infravermella, que é a que emite o planeta, ese CO2 retén o calor, é o chamado efecto invernadero, e se vai
desequilibrando térmicamente o planeta e se vai quecendo cada vez máis. Porque ese CO2, digamos, que permite pasar a radiación do Sol e dificulta a saída da radiación equilibrante do planeta. Nese desequilibrio vamos calentando o planeta. Moito, pois xa temos máis ou menos 1,5 grado con respecto ás temperaturas preindustriais. E se seguimos pola senda que mantemos de emisión de CO2, chegaremos a final de siglo aos 3,5 grados de quecemento global, co que supón coa subida dos océanos, crises climáticas e demais. E só por se alguén pensase, bueno, pero en Europa non estamos tan expostos, isto é un observatorio que amosa cales son as zonas máis expostas aos impactos do clima, das alteracións climáticas, vamos a decir aí, non? E se vos fixades, Europa é unha zona especialmente sensible, non tanto como podría parecer outras, por temas sobre todo de eventos de calor extremo no verán e desertización. É dicir, é certo que Europa non vai ter tanto problema de tifóns ou cousas así, pero eventos de temperatura extrema en verán e desertización entrando polo sur é unhas zonas máis expostas ao cambio climático. Por lo tanto, non podemos sentirnos alleos ou protegidos frente a este cambio climático e temos que ser parte da solución. Claro, todos vemos como o contexto sociopolítico vai alterando as prioridades. Isto é interesante, é dicir, en termos de enerxía hai como 3 principios. A economía, é dicir, que a enerxía sea económicamente asumible, é dicir, que sexa barata, que non teña carbón asociado, é dicir, que sexa descarbonizada e que teñamos un acceso seguro da enerxía. Dependendo do contexto, o mundo vai cambiando. É un pouco o que se representa, non? Antes do Acordo de París de 2015, as prioridades eran unha coincidencia entre que fose barata, principalmente, non importaba tanto que fose, eso antes de París, é que non importaba tanto que fose descarbonizada ou que tiñamos que ter as fontes controladas. O importante para nos, antes do 2015, antes do Acordo de París, era que fose barata. O que fai o Acordo de París é trasladar a prioridade a unha confluencia entre o coste e a descarbonización. Non sei se se entende a traza, non? Vamos dende centrados na que sexa barato, bueno, que sexa barato e que se pode ser que non teña unha pegada de carbono importante. Que sucede? Perdón, vemos aquí o COVID. E logo de COVID ven o COP26 de Glasgow, donde xa se fai un verdadeiro acordo con compromisos de todos os países por reducir a pegada de carbono e se pactan incluso sancións aos países que non o cumplan. Pero logo chega a guerra de Ucrania e volvemos a falar principalmente de seguridade do acceso á enerxía. É dicir, Ucrania é unha gran fonte de enerxía, gas natural, Rusia invade a Ucrania e principalmente en Europa a prioridade volve a ser ter garantido acceso a esa enerxía. E xa nos esquecemos de se descarbonizada ou non, e incluso un pouco do coste. Lembrade, cando empezou a guerra de Ucrania, como se disparou o custo da enerxía eléctrica, o custo do gas natural, é dicir, realmente sufrimos unha subida de precios importantísima. Entón, a guerra de Ucrania volveu a mudar un pouco as prioridades. E agora, casi diría que estamos en que temos que asegurar a enerxía, ten que ser barata, e non estamos nun momento especialmente comprometidos coa descarbonización. E aí poderíamos, por exemplo, falar da administración Trump. É dicir, o que entrase Trump na presidencia da Casa Blanca afectou moitísimo a axenda de descarbonización mundial, porque baixou moitísimo a implicación de Estados Unidos e as prioridades de Estados Unidos. E con iso alterou todo. Claro, temos motivos para a esperanza? Eu tampouco quero que saiamos daqui desesperados. Sí, en certo modo, sí. Empezo por abaixo a dereita. Abaixo a dereita é a pegada individual de carbono, digamos, a emisión per cápita en España dos últimos anos. E fixadevos como estamos realmente baixando. Aquí tiñamos un pico no ano 2000, estábamos emitindo cerca de 8 toneladas por habitante no país.
E a base da descarbonización da enerxía eléctrica, da rede eléctrica, a entrada das renovables, a fotovoltaica, a eólica, medidas de eficiencia enerxética, o etiquetado dos automóviles, os impostos asociados ao etiquetado enerxético dos automóviles e os gramos de CO2 por kilómetro percorrido, é dicir, toda unha serie de medidas de concienciación conseguiron que España baixase moitísimo a súa pegada individual. É dicir, se os fixades, se o vemos como unha senda, imos na senda na reducción. E aquí vemos as emisións de CO2 globais e imos en descenso. É dicir, estos esforzos si van conseguindo que vayamos reducindo a pegada de carbono. É dicir, non temos que desesperar, pero si temos que facer unha aposta decidida, non? Aquí temos, por exemplo, as cifras de Europa. Europa, dende o 2000, incrementou as súas renovables nun 38% e baixou as súas emisións netas de CO2 nun 21%. É dicir, se pode reducir as emisións de CO2 mantendo o estado de benestar, mantendo a actividade industrial, mantendo a mobilidade individual e colectiva. É dicir, se pode lograr. Europa vai facendo, en certa parte, dos deberes. Non todo, por suposto, pero vai facendo certa parte. Pero temos que facer moito máis. E a min gústame recordar unha cita do ministro de Arabia Saudí en 1973, coa crise do petróleo, que esta cita era unha advertencia non para fora, era unha advertencia para dentro. É dicir, cando a OPEP castigou a Occidente coa esa subida de precios que utilizou de arma, dentro se deron conta dunha cousa, e esta é a cita, non? Do mesmo xeito que a idade de pedra non rematou por falta de pedras, a idade do petróleo non rematará, ou rematará moito antes de que nos quedemos en petróleo. Era unha advertencia de non forcemos a Occidente a buscar alternativas, porque se buscan alternativas van a depender menos de nós. E, de feito, unha vez que pasou a crise do petróleo, Europa empezou a hacer un esforzo para reducir a súa dependencia. Empezaron a facerse vehículos híbridos por primeira vez, a falarse de eficiencia enerxética. E que fixo o PEP? Baixou os precios. E entón Europa, Estados Unidos, dixen, xa está, pasou. E xa nos esquecimos. É dicir, temos que agora, dunha forma decidida, abandonar o petróleo. Porque o petróleo, se encarece, poden abaratar. É dicir, esa dependencia do petróleo, existen intereses económicos para que sigamos enganchados ao petróleo. Xa o decían os propios productores de petróleo no 73. Oye, que a economía do petróleo vai se terminar antes de que esgotemos o petróleo. E agora a situación é outra. Temos unha urxencia climática, non de abastecemento e non de recursos. Existen moitas webs que se poden consultar, quen queira ter acceso a estes datos, logo volterei sobre isto, pero realmente existe moitísima información que un usuario pode utilizar para buscar referencias e logo as mencionarei, non? Pero a charla ia acerca de os combustibles, non? Como podemos buscar unha alternativa aos combustibles, non? E claro, que esperamos dun combustible? Un combustible é algo que utilizamos para liberar enerxía térmica. Pero esa enerxía térmica pode ser utilizada para crear luz, para calentar, para mover un motor. É dicir, temos os combustibles. Por que queremos os combustibles do petróleo? Porque son tan cómodos? Porque son moi densos enerxéticamente, son baratos e conteñen unha enorme cantidad de enerxía. E para nós é moi fácil utilizar ese combustible para producir calor, producir enerxía, producir traballo, producir ser motores. É algo moi cómodo, non? E aquí temos un desglose, non quero pararme moito, de como estamos a empregar estes combustibles. O petróleo se utiliza para transporte, para a industria, para a calefacción doméstica, para producir electricidade, o gas natural. Aí vedes como realmente os combustibles se utilizan para todas as actividades que coñecemos e de forma masiva. Non quero voltar atrás, pero realmente temos que lembrar que dependemos nun 80% dos combustibles fósiles en España. Outros países, por riba diso, non? E o combustible que lle pedimos é que sexa denso enerxéticamente, non? E que sexa denso tamén volumétricamente, agora vou niso. É dicir, queremos un combustible que conteña moita enerxía por kilo e que tamén sexa moi denso. En ese sentido, o petróleo, os derivados do petróleo son moi difíciles de sustituir. Claro,
Se pensamos principalmente nun avión, sustituir o combustible, o queroseno do avión por un combustible non fósil é moi difícil, porque o avión ten que volar co combustible e, polo tanto, o peso do combustible é fundamental. E para ese tipo de aplicacións, o combustible alternativo descarbonizado que podemos ter ten que ser líquido, pola súa densidade, e falaremos de amoníaco, metanol ou combustibles, que se chama electrocombustibles, combustibles sintéticos, vamos a decir así, non? Se baixamos as demandas, de decir, se nos preocupa algo menos a densidade enerxética dos combustibles fósiles, que é tan boa, e vamos a algo máis intermedio, transporte rodado, colectivo, ou mellor aí o hidróxeno pode ser unha boa solución, unha alternativa ao petróleo. Agora falaremos de hidróxeno e das tremendas dificultades e retos que nos plantea ese hidróxeno. E claro, xa cando falamos de mobilidade individual, o mellor os combustibles baseados, non combustibles, senón a mobilidade baseada en vehículo eléctrico e baterías, xa é unha boa alternativa. Pero as baterías son enerxéticamente moito menos densas que un litro de combustible. É dicir, transportamos moitísima máis enerxía nun combustible líquido fósil a poder ser. Entón, vamos a ter que buscar solucións individuais, porque a solución única non vai a existir. Se agora representamos este mesmo gráfico cos diferentes combustibles, aquí temos densidade volumétrica e densidade gravimétrica, digamos, non? Por kilo de combustible e por litro de combustible. Claro, disculpade, o hidróxeno ten unha densidade enerxética boísima por kilo. Claro, pero fixadevos por litro é un desastre. É dicir, o hidróxeno ten moitísimos problemas como combustible alternativo. E fixados, os fósils non están a nivel gravimétrico como o hidróxeno, os fósils, pero están aquí arriba, os fósils. Son os que teñen a densidade por volumétrica máis alta. Todas as demais alternativas das que falaremos hoxe nos presentan como mínimo o reto de requerir máis volumen a bordo, como mínimo, máis outros retos que seguirei falando, non? Estos son os fósils. E por se alguén o está pensando, ainda que non é o meu campo, está a alternativa nuclear. 100 gramos de uranio conteñen a enerxía de 1,5 toneladas de carbón, de 7,4 barrís de petróleo e de 2,5 toneladas de madeira. É dicir, o combustible nuclear estaría noutra escala, é 15.000 veces máis denso enerxéticamente que o petróleo. Por suposto, conleva outras complicacións, pero se estades máis ou menos, oides oír no futuro seguro, se está traballando moitísimo nos reactores SMR. É dicir, Small Modular Reactors. Antiguamente, as centrales nucleares eran grandes proxectos de enxeñería que se facían en instalacións específicas, nunha obra in situ, eran inversións milmillonarias, de miles de millóns de euros. Hoxe en día, co panorama que temos, ninguén arrisca tantos cartos, tantos fondos para unha instalación nuclear. O que se está a traballar moitísimo é nunha enerxía nuclear autoportante e modular que se faga en fábrica, xenere entre os 50 e os 300 megavatios, é dicir, pouco se o comparamos con as antiguas nucleares de 1000 megavatios por reactor, imos a entre 50 e 300 megavatios, pero de forma totalmente autocontida, fabricada de forma modular e transportada in situ para a súa produción, para a produción de electricidade nuclear. Hai moitos países, e ustedes citados abaixo, traballando niso, se hai centrales experimentais funcionando, e para descarbonizar o sistema eléctrico é unha das grandes promesas, as centrales nucleares SMR, porque son autocontidas, teñen a propia refrigeración interna e, por tanto, se tivesen calquer problema, quedaban totalmente confinadas. É dicir, é un sistema pensado en que ante un fallo simplemente o reactor queda contido no seu encapsulamento e non hai ningún tipo de risco de radiación ao exterior, ni explosión, ni nada por estilo. É pensado na seguridade porque só así se pensa na expansión nuclear. E certos países están facendo grandes investimentos económicos no desenvolvemento destes reactores SMR e pouco a pouco
irán entrando. A partir do ano 2030, cada vez serán máis frecuentes que redes eléctricas de difícil descarbonización aposten por a instalación de reactores nucleares. En España, coido que non recurriremos a ASMR, coido que non, porque temos un mix eléctrico moi rico, baseado na fotovoltaica, solar, por suposto, fotovoltaica, hidroeléctrica, eólica, temos un mix moi rico, temos unha electricidade moi descarbonizada xa a día de hoxe, logo amosarei tamén algunha cifra, por tanto, coido que en España non veremos estes reactores, pero incluso nos países europeos xa se están varios países preparando para a súa instalación. Non é contido da charla de hoxe, pero unha alternativa aos combustibles fósiles volve a ser a nuclear. Non? E falaba dos candidatos a reemplazar a eses combustibles fósiles, non? Por empezar, por o máis habitual, é un pouco chamativo, pero unha das alternativas, está mal decilo, é outro combustible fósil que o gas natural. É dicir, hai moitos países facendo moita forza para que fagamos unha descarbonización leve a través do gas natural, é dicir, desplazar os fueles pesados, os gasóleos e as gasolinas por gas natural. O gas natural, xa en sustitución directa do petróleo, reduce a pegada desa aplicación nun 25%, do 22% ao 25%, porque realmente contén máis hidróxeno por carbono que os petróleos de cadena larga, é dicir, temos máis hidróxeno presente na molécula e, por tanto, hai unha emisión de CO2 máis baixa para a mesma cantidad de enerxía. E, por tanto, é unha sustitución case que inmediata a través dun combustible que ten unha logística mundial xa totalmente desplegada, que é fácil, que é compatible cos equipos actuales, e realmente hai moito empuxe de certos grandes productores de gas natural cara a que se faga unha transición a través do gas natural. Aí tedes as cifras, non? Entón, sería unha transición suave. Cal é o problema de facer esta transición? O que se chama, aí tedes no segundo guión, un lock-in tecnolóxico, é dicir, un bloqueo tecnolóxico, é dicir, é algo como moi sinxelo, imos por aquí, xa, pero logo que? É dicir, facemos un esforzo leve de transición, pero por unha ruta que termina de forma moi limitada. É dicir, nos dá unha sustitución rápida dese porcentaxe, vale? Pero logo non hai máis para ali, non hai nada máis, é dicir, chegamos ao límite da tecnoloxía e non resolvemos o problema, é dicir, pode cumplir os obxectivos intermedios de 2030 a 2035 os diferentes países, pero ata aí. E unha vez chegados esos obxectivos, como continúas na descarbonización que está comprometida? Xa non tes ruta pola que avanzar. É algo moi sinxelo, é a adaptación máis sinxela, o combustible máis despregado, o que está presente en todos os mercados, o que é máis fácil de atopar, pero claro, ten problemas. O problema é que unha solución leve e curta no tempo, é dicir, logo non ten por onde continuar. Que sucede? Como decía antes, que hai grandes productores de gas natural, principalmente Estados Unidos, que está empurrando a comunidade mundial, entre elas a IEA, a recomendación de que fagamos unha transición suave polo gas natural. Pero iso é un risco, porque nos leva por unha ruta que non ten saída, non? Ese gas natural, o ides a topar, vou mostrar exemplos, incluso coñecidos seguro que por vos, está hoxe día a día incluso na rúa, é dicir, temos camións de gas natural e, por exemplo, Castrosúa ten autobuses e vende autobuses que utilizan gas natural como combustible. É dicir, unha sustitución non é algo de futuro, é dicir, xa se está utilizando o gas natural incluso para as aplicacións diferentes ao gas natural canalizado, é dicir, gas natural comprimido ou licuado que se pode utilizar como combustible, por suposto, e con pouquísimo esforzo de adaptación dos vehículos e con unha densidade enerxética, digamos que razoable, non? Tanto é así que incluso existen iniciativas de avións movidos por gas natural licuado. Para licuar o gas natural hai que baixar a menos 160 graus centígrados, pode facerse e ten unha densidade enerxética decente, o cual incluso permite utilizarlo como combustible para a aviación. Por tanto, o gas natural é a primeira alternativa e a que parece como máis realista, pero insisto, é moi arriscada porque non ten saída, é algo bo para o momento, pero que logo non ten máis aló.
O combustible no que se puxo moitísimas esperanzas é o hidróxeno. O hidróxeno como combustible é como vector enerxético, agora falarei diso. Cal é o problema de hidróxeno? Que a nivel de producción verde é moi caro. Temos que producirlo por electrólise da auga. Esa electrólise da auga consume moitísima electricidade. Por tanto, esa electricidade ten que ser renovable, porque senón ese hidróxeno que se xera ten pegada de carbono asociada á produción de electricidade. Pero que, aún encima, non temos unha tecnoloxía de electrizadores suficientemente madura. E, por tanto, está todavía moi en fase embrionaria a produción de hidróxeno verde. O que temos de forma masiva é hidróxeno fósil, fabricado a partir do gas natural, polo reformado de vapor. É dicir, é unha forma de producir hidróxeno que ten unha altísima pegada de carbono. Por tanto, o hidróxeno verde, que é o que necesitamos como combustible renovable, todavía non está suficientemente desenvolto. Ese hidróxeno logo sí pode ser utilizado como combustible. A nivel enerxético é un combustible con complicacións, aí tedes mencionado alguna, pois ten dificultade no almacenamento, ten problemas de compatibilidade con certos materiais, é un combustible que se fuga moitísimo porque é unha molécula realmente pequena, é dicir, presenta os retos tecnolóxicos. Pero, dende logo, o principal reto do hidróxeno é a súa produción con baixa pegada de carbono. Por dar así unha referencia, aí tedes diferentes datos, non? O hidróxeno fósil hoxe en día está en torno a €1,5, $1,5 por kilo de hidróxeno fósil. O renovable, aí non estaríamos por riba dos 7, es decir, hoxe en día. Es decir, temos un hidróxeno renovable carísimo, un hidróxeno fósil moi barato, pero, dende logo, iso non é unha solución, e temos un problema de produción renovable de hidróxeno. Pode empregarse hidróxeno, por exemplo, para un vehículo? Sí. Toyota tivo o Mirai no mercado, circulando polas rúas, e podía repostarse en certas hidroxeneras o Toyota Mirai, que foi o primeiro vehículo comercial baseado en hidróxeno. Toyota esperaba que realmente se despregase unha tecnoloxía e un mercado de hidróxeno. Non se fixo. A única hidroxenera que queda en España, quedan dúas, no Centro Nacional de Hidróxeno e outra en Madrid. Quedan dúas en toda España. Non hai onde repostar hidróxeno e o Toyota deixou de vender o Mirai. É dicir, non hai xa Toyotas Mirai, non se poden mercar o vehículo de hidróxeno porque directamente non se despregou a infraestructura de repostaxe. Sen entrar a falar desa infraestructura, se era hidróxeno verde ou non. Xa non existe a infraestructura de hidróxeno. Vale? Hai, por exemplo, caldeiras para producir agua quente a base de hidróxeno. E nós, precisamente, aproveito para facer patria en industriais, aí estou eu, no grupo de investigación ao que pertenzo, investigamos da combustión de hidróxeno. O hidróxeno, por suposto, que é un boísimo combustible. O problema é que a infraestructura, toda a idea de hidróxeno parte de ter un hidróxeno verde por electrólise. Senón, todo o resto do sistema do hidróxeno e da economía do hidróxeno fracasa. E na produción de hidróxeno vamos con moitísimo retraso con respecto ás expectativas que tiñamos. Polo tanto, así, indo para atrás, temos o gas natural, cos problemas que xa mencionei, e hidróxeno. E o hidróxeno imos con retraso e tampouco va por bo camino. Outra alternativa, o metanol. O metanol, de producción, de novo, ten que ser de producción renovable, é un bo combustible que é facilmente licuable, que pode ser un líquido, que ten, polo tanto, unha boa densidade enerxética, é unha boa alternativa. Require unha adaptación nas motores, nas caldeiras, require unha adaptación razoable, e ten unha boa densidade enerxética e pode ser un bo candidato a sustituir os combustibles fósiles. Cal é o problema de metanol? Que para producir metanol necesito un carbono que non sea fósil e hidróxenos que non teñan pegada de carbono asociada. Exemplos de uso do metanol así significativos para mostrar que realmente estamos traballando con el. O S80, o submarino S80, que fabrica Navantia, pois ten
unha gran planta de metanol renovable, que logo se emprega para producir electricidade a bordo con pilas de combustible. É dicir, é unha forma real de descarbonizar, de utilizar un combustible non fósil, pero volvemos ao problema de quen me aporta ese carbono e quen me aporta ese hidróxeno para producir o metanol. Outra alternativa, que a mellor resulta un pouco máis exótica, pero realmente se está considerando de forma moi seria, o amoníaco. A algúns incluso les sorprenderá, pero o amoníaco é un decente combustible. Non é moi bo como combustible, pero realmente se pode oxidar, ten unha combustión relativamente estándar, ten unha llama non moi luminosa, pero ten unha llama e se pode empregar en un motor, en unha caldeira. Ten unha velocidade de combustión moi lenta, eso que dificulta un pouco a adaptación do equipo, pero un combustible con unha densidade de enerxía razoable. Sabemos producir o amoníaco en cantidades industriais, coido que é a terceira sustancia sintética que máis se produce no mundo, principalmente asociada á produción de amoníaco para fertilizantes, que é un elemento fundamental na produción de fertilizantes, a través da síntese Haber-Bosch, é un combustible, podría ser un combustible a escala mundial. Ten unha logística xa existente, é dicir, hai moitísimo transbordo e movimento de amoníaco, se coñece ben, ten os seus riscos, é tóxica, pero toda esa parte do amoníaco xa a conocemos. Entón, sería pasar a empregalo como combustible. Ten problemas, xa dixen que teñen problemas. E tamén hai un problema que hai que ter en conta, que se utilizamos de forma masiva vai alterar o ciclo do nitróxeno da natureza. Entón, o uso masivo de amoníaco presenta certas dúbidas, pero é un bo candidato. E se está a traballar tanto para o uso en aviación como o seu uso no naval, principalmente. Non me sorprendería no futuro que se empece a oír de proxectos navales de barcos movidos por amoníaco. E non é novo, existiron camións movidos por amoníaco, avións, e realmente, para que vos fagades unha idea, autobuses, cando non existía tanto petróleo, digamos, e para que vos fagades unha idea do volume que se move de amoníaco, Estados Unidos conta con un gran viaducto, como se chame, tubos, conductos de amoníaco, acueducto iba a decir, pero non é decir un amoníaco entubado, para, dende os portos do Golfo de México, transportar amoníaco a todas as plantas de produción de fertilizante da zona central do país, onde é a zona principalmente agrícola. E se transporta amoníaco canalizado en cantidades masivas. É dicir, existe unha economía en torno ao amoníaco, un bo candidato como combustible. Non me sorprendería no futuro, principalmente asociado ao naval, que nos atepásemos amoníaco nos barcos. En esta lista temos que incluir os electrocombustibles e os biocombustibles. Probablemente estáis pensando o biodiesel. Bueno, pois sí, por suposto que se pode producir electrocombustibles e biocombustibles, é dicir, combustibles sintetizados para ter densidade enerxética, ser bons combustibles e fabricados, digamos, por un proceso químico. A ventaxa que temos nestes combustibles de diseño, que existen, é que podemos facelos totalmente compatibles cos equipos actuais, porque temos o control sobre a súa formulación, vamos a decir. Son caros e, sobre todo, van depender da produción de hidróxeno verde, outra vez, e, xeralmente, de que teñamos carbono, igual que pasaba no metanol, que non sexa de orixe fósil, porque necesitamos facer un combustible, pensade, nunha gasolina, nun hidrocarburo, feito de forma sintética, con hidróxeno verde e carbono. Vexamos de onde, agora vou. É dicir, que fagamos o combustible nos por síntese. O problema é, xa sabemos, o hidróxeno imos con retraso, xa falamos diso, e onde obtemos o carbono? A fonte principal e a máis barata é a biomasa. É dicir, o máis sinxelo sería utilizar cereal, é dicir, cultivos. E aquí atopamos un enorme problema, que é a competencia entre a produción de combustible e a produción de alimento. Tanto é así, isto é importante terlo en conta, que Europa non considera renovable os biocombustibles que partan de cultivos enerxéticos, porque temos que protexer
as economías de que se destinen cultivos a produción de combustibles, porque todos sabemos que hai certas economías con potencial económico como para pagar moito máis polo cereal e por a produción vegetal para convertila en combustible do que as economías locais poden permitirse para o seu alimento. E xa houve problemas no pasado con este asunto. E, por tanto, a IEA descatalogou os biocombustibles como combustibles renovables se parten de un cultivo enerxético para evitar que haxa competencia polo territorio, polo terreo de cultivo, porque entón o que facemos é condear a certas poboacións, xa que o seu alimento convértese en nuestra fonte de materia prima de combustibles. Como xa sucedeu no pasado, iso fai que estos biocombustibles estén baixo sospeita polo impacto que pode ter sobre a economía de certas rexións. E, por último, temos dúas alternativas, é dicir, xa que non temos moita sorte cos diferentes alternativas dos combustibles que temos, podemos intentar utilizar un combustible fósil e evitar a emisión de CO2. E iso se chama o secuestro do carbono. É dicir, captar o CO2 que se emite, retelo e almacenalo. É dicir, utilizar o combustible fósil, pero en lugar de emitir o CO2 á atmosfera como un gas, reter ese CO2 e tratar de almacenalo onde sexa. Iso é o que se chama o Carbon Capture, Use and Storage, é dicir, o uso do carbono capturado, por exemplo, como materia prima para producir plásticos ou para producir outro tipo de sustancias secundarias, ou almacenamento. Existen dúas opcións, dúas vertentes, que sería capturalo durante o seu uso ou capturalo directamente da atmosfera, é dicir, xerar unha emisión negativa, é dicir, reducir o CO2 atmosférico retendo o CO2 que está circulando no aire. E logo utilizar ese carbono capturado como fonte principal de carbono para producir combustible. Iso é o que se chama a captura directa, direct air capture, é dicir, capturar o CO2 do aire e utilizar o CO2 do aire como materia prima para producir o combustible sintético. Existen moitísimos proxectos, pero o custo e a eficacia destes sistemas é moi baixo, porque aínda que falamos de que temos emisións de CO2 altísimas e que teremos 400 partes por millón na atmósfera, en realidade 400 partes por millón non é tanta concentración. É dicir, afecta ao planeta, pero non é moita concentración e, por tanto, os sistemas de captura de carbono realmente son costosísimos. A outra opción, como decía, era utilizar combustibles máis ou menos estándar, reter o CO2 e tratar de almacenalo, por exemplo, nos propios, como utilizalo para inxectar nos yacimentos petrolíferos para que quede almacenado. Claro, a pregunta é ata que punto nos fiamos de que quede efectivamente almacenado e non acaben esas emisións de volta na atmósfera. É dicir, claro, temos que fiarnos do almacenamento dese CO2 que sexa permanente, porque se finalmente acaba na atmósfera, volvemos a ter a emisión neta que tratábamos de evitar. Nos proxectos de captura de carbono, ao igual que na tecnoloxía de electrolizadores, imos moi por detrás do que se tiña que ter a estas alturas. Por lo tanto, así xa resumindo, intentamos sustituir os combustibles fósiles, aquí resumidos por diésel e carbón, e temos as diferentes alternativas, metanol, amoníaco, os combustibles, o biodiésel, o gas natural, e os combustibles como hidróxeno licuado e hidróxeno comprimido. Estas flechas representan xa non só o combustible, senón a onde me leva a súa instalación. É dicir, o hidróxeno comprimido e o hidróxeno licuado, o hidróxeno é moi bo enerxéticamente, pero claro, o tanque de almacenamento a altísima presión ou o sistema crioxénico para manterlo líquido me leva a densidades enerxéticas que nos movemos por aquí. Fixados o que intentamos sustituir. E o hidróxeno ten xa non só a molécula, senón o sistema que lle acompaña, presenta moitísimos retos. Outras solucións, é dicir, temos que dar por sentado que non imos a topar un combustible tan barato, tan cómodo, tan fácil de utilizar como fósil. Vaya por diante. Temos que facer algún tipo de sacrificio. E aquí tedes os diferentes sacrificios que temos que hacer en termos de espacio e peso. Aquí está ilustrado de outra maneira, temos unha tonelada de diésel e o volume que
o seu equivalente enerxético como combustible alternativo ven ocupando. Aquí vedes o hidróxeno comprimido, o hidróxeno a 700 bares, a 350 bares, licuado, o amoníaco, o metanol e o gas natural, que foi un pouco os combustibles dos que falamos hoxe. Entón, xa en resumo, porque me parece que me gustaría ter un tempo suficiente para preguntas ou para un debate, non? Entón, retos. Temos retos de todo tipo, xa o dixen. Os retos técnicos diría que son os menos preocupantes, porque realmente, se tomamos unha decisión por un combustible, a tecnoloxía se adapta. O problema non é a tecnoloxía, non vai ser desarrollar un motor ou unha caldera que poda utilizar o combustible que escollamos. O problema nunca vai estar aí. O problema vai estar nos retos da logística, de ter unha distribución masiva dese combustible, unha produción en masa dese combustible, que en todos os portos, en todos os territorios atopemos ese combustible para que poda haber un tránsito mundial. Non pode ser que España ou Europa opte por un combustible e Estados Unidos por outro, porque os barcos teñen que utilizar o mesmo combustible, fagan onde fagan porto, hai un tránsito mundial, o mesmo os avións. É dicir, necesitamos solucións globais, non poden ser locais, porque é a logística o que manda. A tecnoloxía probablemente poda adaptarse, case con seguridade. O reto está máis ben na parte económica e na seguridade política, é dicir, ter unha decisión política a nivel mundial que marque unha estabilidade e nese escenario estable se podan facer investimentos a longo plazo para dotar a infraestructura. Agora mesmo, un dos problemas que temos principalmente é a inestabilidade, tanto regulatoria como política. É que a nivel mundial vamos dando bandazos e vamos tendo crises e guerras, entón, nese escenario, ninguén se atreve a tomar unha decisión a 20 anos vista para desenvolver toda unha infraestructura dun novo combustible que non sexa fósil. Pero necesitamos, porque é urxente que tomemos a decisión. Entón, aínda que o problema parece que é o coste de producción, as emisións netas de CO2, isto é como a montaña, o que temos que subir, eu diría que o problema é todo o que non se ve, que é a parte de o apoio financiero, un ecosistema existente, un apoio político, seguridade xurídica para que se fagan os investimentos adecuados, o mercado global, a estabilidade política, o mencionaba antes, chega a Trump, isto viviu eu personalmente na IEA, chega a Trump ao goberno e automáticamente o día seguinte as mesmas persoas que defendían unha descarbonización rápida na IEA, por pertencer ao goberno que pertencen, mudan de estratégica, de opinión, e xa falan de outro tipo de prazo, porque saben perfectamente que quen está no goberno de Estados Unidos xa ten outra axenda. E iso desestabiliza todas as expectativas, as inversións, con esa seguridade de quen fai un investimento de miles de millóns nunha infraestructura. Ese é o problema, non? Agora, isto tamén abre oportunidades. Sobre todo, quería, por non sair de aquí deprimidos todos, pensar en que Galicia ten unha posición privilexiada. É un problema global que require moitísimo esforzo, pero se vos dades conta onde estamos nunha zona privilexiada en termos de ruta, localización, rutas marítimas, e o transporte marítimo é fundamental para transportar combustibles. Temos biomasa, temos sol, temos auga, temos vento, é dicir, Galicia ten as condicións, temos un entorno estable, que España, dentro do que cabe, un país estable, temos seguridade, temos universidades, centros de investigación, é dicir, Galicia pode empregar as súas armas para ser un actor neste cambio. Obviamente, no tamaño que nos corresponde, pero, de logo, estamos ben ubicados e ben posicionados e temos tanto a infraestructura como o coñecemento para xogar ben o noso papel. E tamén temos, por terminar con algo un pouquiño máis optimista, temos conciencia social. Coido que nesta zona non se discute moito o diagnóstico do calentamento global, é dicir, é algo que todos damos porque é unha realidade, o estamos a sufrir. Hoxe é o primeiro día de choiva que temos, estamos a 20 de outubro.
tivemos un setembro e un outubro prácticamente seco. Iso non é o normal. É dicir, estamos a sufrir esa alteración do clima de forma evidente, non? Estamos nun momento de evolución vertixinosa da tecnoloxía e temos casos de éxito que podemos amosar. Fixadevos, isto se lee moi mal, pero aquí vemos a participación de enerxía fotovoltaica no noso mix enerxético. A expansión que fixo España en fotovoltaica é un espectáculo, é tremendo. Xa representa ao mellor o 30 ou 35% da produción de electricidade a solar en cuestión de 7, 8 anos de realmente expansión. Isto é o custo dos paneis fotovoltaicos, como foron en descenso en cuestión de anos. Isto é o observatorio da IEA. Estos son diferentes tecnoloxías. E no ano 19, as que estaban en vermello eran as que ian con moitísimo retraso, e xa só queda con moitísimo retraso o secuestro de carbono. As demais tecnoloxías van adaptándose, é dicir, se fai un esforzo, se está facendo un esforzo e imos na senda que semella adecuada. Retos, temos moitísimos retos por diante, pero non temos que desesperar, é dicir, temos unha urxencia, os datos están aí, as emisións de CO2 están aí, pero existen acordos mundiais como París de 2015 ou en Glasgow o COP26, é dicir, hai motivos para a esperanza. E logo, sempre está o tremendo efecto que pode exercer se impón unha taxa a emisión de CO2, que é algo que se ven debatindo desde fai moito, é un pouco unha ferramenta final que ten a sociedade mundial que directamente porlle precio a emisión de CO2, ti utilizas o combustible que queiras, pero se o combustible emite CO2, a tantos euros a tonelada emitida. E desa maneira se pode empezar a penalizar o uso dos combustibles fósiles e todo o mundo vai ter que asumir o tremendo sobrecoste de outros combustibles para que se vayan desenvolvendo. É dicir, temos incluso unha ferramenta final moi dolorosa que vai afectar as economías, pero en caso extremo se porá precio a emisión de CO2 a todos os niveles e non nos quedará outra que ir abandonando os combustibles fósiles polo custe ou sobrecuste que a súa emisión de CO2 ten. E como decía, aquí hai unha serie de webs destinadas a que quen queira que teña interés poda consultar todo tipo de datos. Hoxe en día o acceso a datos é moi sinxelo e teñen realmente hai información moi interesante, dependendo como vaya a conversa, incluso podemos voltar sobre elas. E con isto termino e quedo a vosa disposición. Moitísimas gracias. Despois de tanta información, é o turno para as preguntas. Estamos no momento das preguntas. Aquel que quera preguntar, que levanta a man para levar o micro. Quería un comentario y, una pregunta, pero como usted dice, ya pocos se atreven a dudar de que sea la emisión de CO2 la causante de... Porque, claro, pero eso vamos, que el que se atreva pues pondrá en riesgo su trabajo, su publicación, sus subvenciones, pondrá en riesgo todo. Porque mi idea es que está lejos de estar confirmado todo eso. Pero por supuesto que trabajos científicos se pueden comprar, es una realidad. Pero lo que sí estamos viendo y todo lo que ha expuesto, pues es que todo es carísimo. Pero no solamente que alguien tenga que pagar algo que le sobra, sino que esto supone, no nos lo están diciendo, supone la vida de mucha gente. Y entonces, ya estamos viviendo a base de ayudas, limitación de la economía más sencilla, que eso no se sostiene, solamente un par de años a base de deudas. Bueno, entonces, tendrían que decirnos a dónde vamos, porque esto pues sería limitación del transporte y encarecimiento de la cesta de la compra, la vida en África ya no avanzar y la supervivencia de mucha gente aquí. Y luego, efectivamente, me parece una contradicción con que dicen que la inteligencia artificial está generando, genera mucha emisión de CO2. Muchísima. Y efectivamente, y se está promoviendo, que también tiene sus riesgos.
Entonces es eso, que me parece una contradicción y es eso, ¿a dónde vamos? Gracias. No. En este caso es cierto, o sea, temos que pensar que todas as alternativas son máis caras e máis incómodas. É dicir, eso así. O combustible tan barato e tan cómodo como o fósil non imos a topar. Entón, é unha destas situacións nas que facer a transición é caro, pero non facela vai ser moitísimo máis caro. É dicir, o que imos sufrir se non abandonamos as emisións intensas de CO2, no medio plazo, xa non falo do longo plazo, no medio plazo as consecuencias son peores todavía, que é o cambio climático que estamos a experimentar. Por lo tanto, imos ver como se encarece a nosa enerxía e imos ter que abandonar os combustibles fósiles. E, por desgracia, temos que abordalo, é dicir, temos que afrontalo. O que sucede, o apuntabas ben, é que non temos a estabilidade política necesaria para que se fagan esas decisións. Eso é o dramático. É dicir, se tivésemos unha estabilidade política e de que teñen que tomar as decisións e se fixese unha reflexión e logo unha aposta decidida por unha serie de combustibles para os diferentes sectores, o amoníaco para o naval, pongamos que hidróxeno ou metanol para o transporte terrestre, algo dese estilo, habería certa esperanza. O que sucede é que de forma repetitiva vai aparecendo na xenda política invasións, guerras, o COVID, se vai sempre dando pa diante o asunto do cambio climático. Non sempre hai outra urxencia. E, claro, chega un momento en que vai ser, vamos, vai convertirse no primeiro da xenda cando realmente nos atopemos con afectación real da nosa forma de vida por culpa do cambio climático. Entón, non teño unha resposta moi ilusionante, pero temos que abordar o cambio, o abandono do combustible fósil tarde ou temprano, porque as consecuencias de non facelo son todavía peores. Gracias. Bueno, felicitar a Jacobo pola conferencia brillante. Interesoume moito, gustoume moitos dos gráficos que puxestes na presentación. Comentaches que un problema común que sucede nos combustibles alternativos é o coste tan elevado que ten fabricar hidróxeno que non teña emisións de CO2. Pero hai un hidróxeno que non ten emisións de CO2 que é o que se produce con enerxía nuclear, correcto, que pode ser moito máis barato que o xenerado, e ademais máis estable porque pode ser controlada a xeneración. Entón, quería saber, a miña pregunta son varias. Unha é se considera que é unha opción factible que comezar a producir esos combustibles alternativos con hidróxeno nuclear ou producido a partir de enerxía nuclear. Tamén dixestes que non creías que en España se optase pola enerxía nuclear no mix enerxético de futuro, e quería saber se consideras que despois do apagón que houbo en abril, que parece que estamos utilizando máis gas do que estábamos utilizando antes. Sí. Eu escoitei unhas declaracións dunha persoa que controla bastante do tema nuclear, dicindo que a enerxía nuclear aportaba moita inercia ao sistema, que era moi boa para estabilizar a electricidade. Entón, tamén nunha das gráficas que me gustou veíase que somente reducimos un 21% as emisións de CO2. Ese é un éxito, É un éxito, sen embargo, noutras gráficas veíase que Francia baixaba moitísimo máis que nós, moitísimo. Era o único país que se veía que... Entón, a dúbida é se cree que é posible xenerar hidróxeno a partir de nuclear de forma competitiva para producir estes combustibles alternativos que teñan maior densidade enerxética, e se cree que podería ser unha utilización en España da enerxía nuclear para producir este tipo de combustibles. Claro, moitas gracias pola presentación. Gracias. A pregunta é complexa, porque o problema da nuclear, dende logo o hidróxeno nuclear, o hidróxeno turquesa, que lle poñen colores e cousas así, non? O hidróxeno nuclear é un hidróxeno que sería máis barato, moitísimo máis barato,
podría utilizarse unha enerxía nuclear que é abundante, temos moitísimas reservas de uranio, é dicir, o uranio nuclear temos moitísimas reservas para a producción de enerxía nuclear. Pero o problema que temos é un problema de aceptación desa enerxía, é dicir, estamos dispostos a volver a construir reactores nucleares en España, agora falo de España. Francia o ten claro, agora vamos ás cifras de Francia, non? Abrín un dos enlaces que poñía de saber máis, que Electricity Maps é unha web realmente interesante. En tempo real, amosa, eu recomendo que quen teña curiosidade por este tema, é unha web realmente moi interesante, totalmente pública, onde ten cada país, vai informando do seu mix enerxético en cada momento e podemos ver a pegada de carbono da electricidade neste momento. España temos unha intensidade de carbono de 131 gramos de CO2 por kilovatio hora. Iso agora mesmo. Temos moitísima, vedes aquí, moitísima eólica. A nuclear está como a sempre, é dicir, temos a nuclear dando fondo, non modula. Temos algúns reactores en reparación agora mesmo, en mantemento, pero temos, agora mesmo estamos a producir, estará por aí a cifra, 4,88 gigavatios de enerxía eléctrica mediante os reactores nucleares. Tenemos algo de gas natural e enerxía eólica principalmente. Como o día é o que é, non temos, onde a que temos moitísima enerxía solar instalada, non está a producir, vale? Logo podemos viaxar no tempo. Pero falábamos de Francia, claro, Francia ten, España, os colores indican a descarbonización, non? España que está sendo un color clariño, 130, Francia ten 15 gramos de CO2 por kilovatio hora. Claro, fixadevos a franja nuclear. Francia agora mesmo está cun 66% de electricidade producida de forma nuclear con 43 gigavatios. É dicir, Francia é eminentemente nuclear. Eso a Francia lle dá unha enorme competitividade. É dicir, calquer proxecto que se instale en Francia, a súa pegada de carbono é baixa. Porque a electricidade que emprega é unha electricidade moi descarbonizada. Fixadevos, a mellor Alemania, 263 gramos de CO2 por kilovatio hora. Moitísimo. Pero claro, xa non falemos de Polonia. 600. Por qué? Polonia é prácticamente carbón. Claro, pero isto é algo global. E fixadevos o mosaico de colores, mirade. É aterrador. Fixadevos Australia. Pero fixadevos o resto do mundo. É dicir, sí, estes países teñen moitísimas hidroeléctricas, os nórdicos. Xa digo que España, hoxe é un día malo porque non temos sol, pero un día de sol, agora vamos para atrás porque se pode viaxar no tempo e iremos ver. Pero claro, Estados Unidos non está precisamente de cor verde, non? Entón, claro, o que temos é moitísima produción de electricidade moi fósil todavía. A nuclear é unha boísima alternativa se estás disposto a soportar a presión social da nuclear. Francia o superou. E claro, sería moi discutible ata que punto a un aragonés ou a un catalán lle importa a nuclear que se pode instalar aquí e non lle importa as francesas que están moitísimas no sur de Francia. Claro, é dicir, a nuclear afecta moito máis que o país no que se instala. Francia apostou pola nuclear nos anos 80 e ten un mix eléctrico moi descarbonizado. Seguimos no tempo para atrás, a ver se podo cambiar de día. Non sei isto como vai. Pero realmente podríamos ver que España, os días, aquí está, nos últimos 30 días, fixadevos a contribución solar. É dicir, temos un mix enerxético privilexiado. Se comparamos co resto de Europa, somos uns privilexiados. Temos auga, vento e sol. En ese sentido, España ten un mix enerxético que lle dá moitísima competitividade, descontando Francia por súa aposta nuclear. Temos unha enerxía relativamente barata e de moitos recursos, moi variable. O que mencionabas do apagón é certo. Estas enerxías renovables, por súa forma de integración na rede eléctrica, non teñen inercia, porque producen en continuo e logo, mediante electrónica de potencia, digamos, crean a alterna de conexión. Entón, se hai un desequilibrio na rede, non teñen a inercia das turbinas que están xirando, tanto nas hidroeléctricas como nas centrales de ciclo combinado nucleares, onde temos máquinas
xirando de forma asíncrona, xerando electricidade. Entón, se temos demasiada electricidade dependendo das renovables, o que temos é pouca inercia no sistema. Se sabe que é unha das causas do apagón. O que se vai a por agora obligatorio nos novos proxectos de renovable, de enerxía renovable conectada á rede eléctrica, que teñan medidas para xerar de forma artificial inercia. Entón, en principio, xa a rede eléctrica vai protexerse mellor. Non sei se me cae algo pendente. Como vexo eu... A fabricación de combustible como metanol ou amoníaco ou hidróxeno nuclear. Técnicamente é moi factible, volvo a de antes. A cuestión é como veríamos todos que se volvesen a instalar centrales nucleares. Esa é a pregunta. Estes reactores SMR, eu os vexo ben orientados e que poden ser unha solución. Estaríamos de acordo en que se instalase un par de SMRs, por exemplo, en Galicia, con combustible nuclear? Habería que facer unha enquisa. Na minha opinión, nese triángulo, no que se valoraba a disponibilidade a nivel económica da enerxía, tamén a disponibilidade, a seguridade, e o tema ambiental respecto ás emisións de CO2, parece que é a enerxía que ten un menor coste e maior disponibilidade e non emite CO2. Entón, creo que non hai moita máis opción para elixir se non queremos pagar máis. Está claro. Bueno, eu non entendí moi ben a primeira intervención, porque parece ser que se negaba, de alguma maneira, a necesidade de cambiar de combustible por unhas fontes enerxéticas que non introduciran máis CO2 na atmósfera, culpabilizando as posibles alternativas a ese combustible sólido, non? O petróleo, en definitiva, como, como provocadoras de inflación e de reducción da capacidade do coste da vida da xente, non? É dicir, de que se incrementan os precios e a xente vai a vivir peor porque efectivamente necesitamos cambiar o petróleo por novas fontes de enerxía. Bueno, isto a verdade é que non se ten de pé, porque efectivamente o que está provocando precisamente o cambio climático é a reducción das producións de todos, non só no mar, e non estamos vendo, senón na agricultura, na produción ahora de uva, na produción de cereales, na produción de tal. Eso é o que sube precisamente o coste da vida. É dicir, non facer nada contra o cambio climático é o que provoca que efectivamente o coste de vida suba e as capacidades adquisitivas da población se reduzcan. Por tanto, é unha necesidade para combatir ese non só o cambio climático, senón incluso para manter as capacidades adquisitivas da población. E proba delo é que efectivamente o proceso de transición en España que se está facendo, que a mí me parece axustado, nada de nucleares, por favor, é xusto. É dicir, as enerxías eólicas, as fotovoltaicas e todo demais están producindo máis electricidade e un mellor precio. Sí. É un mellor precio. Por lo tanto, a mí me parece que estamos na senda correcta e en este sentido o problema é que este cambio climático é un problema global do conxunto da comunidade internacional, que se non se aborda, sobre todo por las grandes potencias, en este caso Estados Unidos en primer lugar e China, vai a ter moi difícil solución, incluso a largo plazo. E, por lo tanto, vamos a sufrir de maneira moi clara os efectos do cambio climático que estamos xa vendo, non xa aquí en Galicia,
sino en todo o contexto internacional. Por lo tanto, hai que seguir insistindo, a mí me parece, na necesidade de deixar o petróleo, deixar os combustibles fósiles e producir unhas enerxías alternativas que son as que en este sentido en España se están impulsando e na Comunidade Europea en menor medida, porque efectivamente ahora que a guerra de Ucrania parece que a prioridade xa non é a loita pola descarbonización, sino que son outros os problemas de defensa, de seguridade, entonces as inversións que hai que facer quedan relegadas. Por lo tanto, cambio climático, claro que o hai, e non sei quen pode negar, porque hai unha tesis negacionista dese cambio climático, pero hai que, efectivamente, seguir impulsando as enerxías renovables e alternativas e tratar de facer que a Comunidade Económica Europea e o resto dos países tamén se sumen. Hola, gracias por la conferencia, muy buena. Pero una pregunta, ¿la Agencia Internacional no computa la fusión nuclear ni siquiera a medio o largo plazo? Agradezo moitísima a pregunta. Fai anos se esperaba que chegase a fusión como superhéroe, non, a salvar o planeta. Xa non se contempla. Temos un retraso tremendo coa fusión. Se esperaba que realmente tivésemos a fusión en terreles altos, é dicir, a punto de despegar a unha parte productiva xa entrar en producción no 2030 e xa os seguintes escenarios está a falar de 2050. É dicir, non podemos esperar pola fusión. Ata o ano diría que 12 se creía que sí, logo se tivo así como en dúbidas e xa recentemente se abandonou toda a esperanza porque chegase a tempo a fusión. Está moi ben preguntado porque é algo que hai que aclarar. Non podemos esperar, é dicir, diría que basicamente temos que buscar unha solución co que xa coñecemos. Non vai haber, dende o punto de vista de investigación, non se espera unha gran novidade. E apuntaban antes de inteligencia artificial. E encima apareceron novas ferramentas con inteligencia artificial que demandan moitísima enerxía. É dicir, estamos subindo no consumo por culpa da inteligencia artificial. Entón, se queremos avanzar tamén con ferramentas de inteligencia artificial, temos que atopar solucións para incluso para un escenario de moitísimo máis consumo eléctrico. E a fusión non vai ser unha solución no medio plazo. Isto fago unha aclaración moi breve. Tampouco ten sentido que a mellor Europa vaya de quixote se empobrezca, se logo China, Estados Unidos e outros grandes productores non o fan. Por entón, o que perdemos incluso é capacidade de influencia, entón xa vamos en peor dirección. Porque é algo que Europa fixo, errou moitísimo no pasado, ir un pouco de idealista e de quixote, mentres China e Estados Unidos eran moitísimo máis prácticos, e iso debilitou a posición de Europa. Estamos un pouco nesa senda, temos que ser realistas e forzar acordos entre todos, porque Europa de forma unilateral non ten capacidade para evitar o cambio climático. Temos que ser conscientes e tomar exemplo, pero temos que influir a nivel global. Seguimos de quixotes, encarecemos todos os nosos procesos, as nosas economías, entón perdemos competitividade, e se China, Estados Unidos e outros actores non fan nada, o que facemos é desaparecer do mapa de influencia. Nada, brevemente, quería preguntar si no caso da nuclear non podería chegar a haber o mesmo problema que hai do control que ten do mercado, neste caso do mercado dos combustibles fósiles, pero por parte dos estados que teñen reservas nucleares? As reservas nucleares están, digamos, de enerxía nuclear están un pouco mellor distribuídas. Canadá, Australia ten enormes reservas, é dicir, non están tamén outros países, China, pero non están, digamos que xeopolíticamente están en zonas máis estables. É dicir, nese senso non estamos, a enerxía nuclear non tería tanto problema. Moitísimas gracias.